Bueno, pois seguimos o percorrido das tapas da Castaña do Courel. Como xa contaba ao principio do programa, este é unha data para celebrar porque recuperamos un pouco a vida que tiñamos antes do que levamos vivido. Estou xa cunha veterana do concurso, me levamos 3 edicións, pero xa é veterana. Marta, como estamos? Muy bien. Bueno, o Bar Pombo que leva participando nas outras dúas edicións que fixemos. Ti fíxete, non? Porque fixemos aquelas dúas edicións e a sensación agradable que tiñamos de que, oye, que na segunda edición xa notábamos un pouco máis de movimento que na primeira, non? Xa estábamos pensando na terceira de repente. Parou. Como vivítedes aquí todo eso? Un pouco triste, moi apagado, de tanto tempo así. Cando se empezou a abrir outra vez, ben, porque veo moita xente de vacacións aquí, pero... Claro. Sí, non, é que é certo que falábamos aí un ratito tamén con Xavi do Campo, non? Que sí é certo que o Courel viviu unha nova xuventude, non? Despois desta merda de bicho que tivemos que vivir, e a verdade é que de repente convertiuse no refuxio de todo o mundo vir o Courel, non? Sí, foi un verano moi bon. Bueno, Moita xente. importante, chega a data como na que estamos, Festa da Castaña, e chega a Ruta da Castaña. Imagino que para vos, os hosteleiros, tamén é importante voltar a recuperar esta actividade que agardamos que vaya crecendo cada ano, non? Pero son uns días un poquinho diferentes, por lo menos, non? Sí, é distinto, a xente vai se animando, empezan un pouco apagados, pero van collendo ritmo. E a semana que ven chega a festa, que tamén é un aliciente importante, non? Sí, E iso, xa van uns cuantos anos sin festa e a verdade é que xa tiñamos ganas. eso é o que digo eu, que ademais xa tiñamos ganas. Bueno, neste caso, que proposta presentas ti para o concurso? É unha tosta de crema de champiñóns e castaña e queso de cebreiro con limón. Bueno, o importante é, como digo, que sepa ver, non? Iso é no que se pon a traballar, ademais, tendo un produto como a castaña que temos aquí, e pagar a importancia, non? Por suposto, esperemos que guste. Bueno, Marta, eu en todo caso alegro moitísimo de falar contigo, de voltar outra vez a falar destas cousas e non de outras, non? Sí. De voltar a falar de gastronomía, de falar de Courel, de falar da súa xente, xa era hora, non? Sí, xa era hora de que volvéramos outra vez a recuperar un pouco a vida normal. Pois xa sabedes, Bar Pombo no Courel, estamos a probar a súa tapa agora e participando por terceiro ano, como sempre, aí o pé do cañón, nesta ruta de tapas da Castaña do Courel. Gracias, Marta. Gracias a vos.